Chámome Victoria, aínda que a familia e os amigos chámanme Vika. Son de Cracovia, en Polonia, a rexión que podemos calificar como Galicia polaca. Se alguén me pregunta se son galega, sempre digo, ah, sí, dúas veces. A miña primeira idea era estudar filoloxía hispánica, pero xusto no ano no que me tocou decidir, escoitei que ian abrir a filoloxía portuguesa. Iso é aínda máis curioso, máis raro, máis inusual. Agora, pasado o tempo, penso que foi a mellor decisión da miña vida. E apareceu esa listaxe de materias optativas que podíamos escoller. Estaba ali o galego. Eu penso que é sempre moi interesante ter xente de fora estudando o galego para demostrar que o galego non é unha lingua puramente local, que nos chamen tolos, pero que estamos, hai xente de fora estudando o galego. Foi un día un amigo meu xuntouse a Gal e díxome, Victoria, ven ti tamén. Canto máis portugués tamén iba empregando, máis ia mellorando o meu galego. No fondo, se non miramos o noso pasado, é difícil trazar planificar un futuro. Os 40 anos desde a normalización e normativización do galego, no fondo, notase que o uso do galego non mellorou. O que me fixo trocar, mudar do chip na miña cabeza foi ver un documento que fixo a Gal sobre o decreto Filgueira-Valverde, cando no fondo vin que por un lado estaba a opinión dos filólogos e por outro lado foi exactamente a decisión da xunta daquela, dos políticos que puxeron un puño na mesa e non, isto vai ser así, nos decidimos no fondo. Teño agora un fillo que ten 20 meses, comeza agora a dicir as súas primeiras palabras. Na casa eu falo en polaco, o pai fala en galego. Gustaría que puidera falar todas esas tres linguas que ali está a bagaxe cultural de toda a súa familia. Que me vai doer se un día chega a casa e vai dicir, mamá, todos os meus amigos falan castelán. Para que falo galego. A xente galego falante que tenta falar galego aos seus fillos da casa xa todos estar un poquillo preparados mentalmente que en un momento ou outro, vai cedo ou vai tarde, isto pode acontecer. E felizmente vivimos nunha sociedade que chamamos de bilingüe, pero que é totalmente diglóxica. Ben, allí teria que colaborar os pais e a escola, penso eu. Non ten sentido dar bioloxía, por exemplo, en inglés, porque para ninguén chama oak tree, é carballo de toda a vida, incluso os castelán falantes o chaman de carballo e non de roble. Si conseguimos transmitir xa desde pequenos que se pode falar en galego co teu igual, non só cos vellos, penso que é importante. É unha pena que oficialmente non se poida facer inmersión en galego, que no fondo é o que máis axuda nestes casos. A mí tamén me teñen preguntado, cando ven que falo galego, que normalmente no día a día emprego sempre o galego, moitas veces, pero hablas tamén castellano, no? Como con medo de que se falo galego, que iso me faga perder outras linguas, pero é que se aprendemos outras linguas non esquecemos as outras, por aprender galego non esquecín polaco en ningún momento.